Ben, quisiera faceros unha aclaración tamén previa en relación a que, dende o meu punto de vista, temos debatido nesta comisión pois, asuntos difíciles, temas complicados. Temos denunciado en ocasións, como é a nosa briga, pois, carencias graves no sistema educativo. En moitos outros casos temos entendido as dificultades do goberno para dar resposta a estas carencias e a estas eivas, pero créanme, os asistentes a esta comisión, si lles digo que o tema que hoxe trae a Alternativa Galega de Esquerda a esta cama é unha das situacións, unha das casuísticas que máis indignación e máis carraxe pois ten producido, non? Estamos a falar dun centro, un centro de educación especial, o Centro de Educación Especial María Mariño da Coruña, que ten unha titularidade compartida o edificio entre a Consellería de Educación e a Consellería de Política Social, un centro que acolle a 62 alumnos e alumnas con necesidades educativas especiais, cunha casuística moi variada e unhas necesidades moi variadas. 12 deles empregan cadeira de rodas, 28 alumnos e alumnas deste centro teñen mobilidade reducida, prácticamente a metade da matrícula. Hai alumnos mesturados con capacidades educativas moi diferentes, o que alengado un elemento de complexidade pois importante. Hai alumnos que teñen un nivel de minusvalía recoñecida do 93%. Fagámonos un cargo do que isto implica en canto á hora de diseñar unha intervención educativa. Hai alumnos que teñen problemas de conducta. Cabería pensar, non, a adecuación, non, de mesturar este tipo de demandas e de necesidades educativas. Hai un número importante de alumnos con parálisis cerebral, microcefalia, dificultades severas para o aprendizaxe e dificultades severas para a mobilidade. E temos que ter en conta, dito isto, non, que precisamente os centros de educación especial están concebidos, deseñados en teoría, para dar unha resposta ás dificultades de aprendizaxe importantes, severas, deste tipo de alumnos e alumnas, cando así é xustificado. Quero recordar o artigo 20 do Decreto de Atención ao Alumnado con Necesidades Educativas Especiais, aprobado por este goberno, onde se establece claramente que os centros de educación especial están destinados para aquel alumnado que precisa de recursos moi específicos ou excepcionais, necesidades que non podan ser atendidas e recursos que non podan ser facilitados dentro das medidas de atención á diversidade dos centros educativos ordinarios. Cando unha familia escolariza un alumno con necesidades educativas especiais nun centro de educación especial, o fai, ademais, seguindo as instruccións e as ordes da Xefatura Territorial, despois do dictame do Departamento de Orientación e co informe perceptivo da Inspección Educativa. Polo tanto, as familias escolarizan os seus alumnos porque é obrigatorio e porque, ademais, contan co asesoramento da Consellería de Educación, pero tamén porque entenden que é a mellor opción posible, a mellor opción, en moitos casos, dispoñible para estes nenos e para estas nenas, e, polo tanto, deberá de ser a mellor opción de escolarización posible. Pois esta realidade está lonxe de producirse, dista moito de ser a realidade que, desgraciadamente, acontece neste centro de educación especiais. Os feitos que vou a relatar, os feitos que vou a contar nesta comisión, está ou entra no que moitos de nós, eu polo menos, pensaba que formaba tan parte dun tempo xa superado, de tempos pasados. Como decía, o Centro de Educación Especial é un centro de titularidade compartida entre a Consellería de Educación e a de Política Social, é un edificio da década dos anos 70 cun mantenemento que deixa moitísimo que desexar, non só no seu aspecto exterior, na súa fachada, senón tamén o aspecto interior. As fotografías falan por si sola. Isto é unha foto da fachada exterior con partes da mesma que se desprenden hacia o propio exterior do centro, non só co dano estético evidente, senón tamén co risco que isto conleva. Esta é unha outra imaxe onde se percibe claramente ese estado de, bueno, cando menos, lamentable abandono.
como decía, es un centro de educación especial donde hay escolarizado alumnado con movilidade reducida, que ademais non cumpre este centro a normativa básica de accesibilidade universal. Esta é unha imaxen das escaleiras da entrada para un centro onde hai alumnos escolarizados con necesidades educativas especiais, pero con un importante porcentaxe deles con movilidade reducida. Un centro que, o que acceden nenos, por suposto, en cadeiras de rodas, e onde non se permite ás familias, isto é unha cuestión que ademais é de pura vontade política, acceder ás familias en coche ata a rampa de acceso ao centro, e entonces estes pais e estas nais teñen que, pois, coller no colo os seus fillos, en algún caso, nenos, pois, xa de idade, non? Con máis de 60 kilos de peso e que teñen que cargar hasta a entrada do propio centro, bueno, provocando unha situación dende o noso punto de vista lamentable, non? Un centro que ten 3 educadores e 7 cuidadores, algo absolutamente insuficiente para o volumen e a importancia das necesidades educativas especiais que, como digo, son severas e que precisamente establecen a necesidade de ser escolarizado nun centro de educación especial. Un centro que non conta con personal de enfermería, algo absolutamente demandado e evidentemente necesario, posto que teníamos en conta que un porcentaxe importante dos alumnos e das alumnas que están neste centro pois sofren ataques epilépticos, hai nenos e nenas, un número importante que precisa unha, bueno, recibe unha forte medicación, unha medicación tamén potencialmente evidentemente peligrosa, e que non conta con personal de enfermería imprescindible para os centros de educación especial. Un centro que tan só ten un fisioterapeuta compartido con outro centro de Ferrol, que acude unhas horas puntuais e uns días puntuais á semana, cando precisamente este tipo de intervención para as necesidades destos nenos é fundamental, dende o punto de vista da estimulación, pero tamén desde o punto de vista do que é a terapia que precisan. Eso sí, non ten fisioterapeuta, pero é un centro que dispón de profesor de religión. É curioso, cando eu creo que para calquera persona que se adica a educación pode comprender do tipo de necesidades educativas que ten un alumnado escolarizado neste centro e as capacidades educativas que ten agora de abordar determinado tipo de coñecementos. Eu creo que é fácil de entender sin vulnerar a dignidade de ninguén, non? Un centro onde hai atrasos reiterados na cobertura de persoal fundamental, na cobertura das baixas dos cuidadores. No curso pasado estuveron 2 meses sin unha das cuidadoras que estaba de baixa. Non sei se nos podemos imaginar o que supón para un neno que necesita axuda para calquer tipo de desplazamento non ter a súa disposición durante 2 meses dunha das cuidadoras que está ao seu cargo. Un centro no que moitos dos servicios dos que dispón son obtidos gracias á labor das familias, precisamente polo déficit de horas de atención de fisioterapeutas. Familias conseguiron acadar un convenio coa Universidade de Fisioterapia co cal alumnado voluntariado vai ao centro a realizar ese traballo de terapia e de estimulación co alumnado. Non sei se o modelo que nos defendemos nunha escola pública é que sexan alumnos da universidade que de xeito voluntario no seu tempo libre acuden ao centro precisamente porque son conscientes e teñen unha responsabilidade cívica das necesidades que ali se sufren. A situación é tan grave, dende o meu punto de vista, tan difícil de definir, non? En moitos casos non se está a vulnerar simplemente dereitos educativos. Como veño de describir, creo que se está a atentar contra dereitos fundamentais e contra a dignidade de persoas e de familias, non? Un centro onde, como decía, hai escolarizados alumnos con problemas de conducta que non dispón de ordenanza, de bedel, dun personal fundamental para controlar e ordenar os espacios. Un centro onde os nenos non teñen un espacio aberto no exterior de esparcemento. Os períodos de recreo, por así denominálos, son sempre no interior, incluso na primavera, en calquer momento. Nunca saen ao exterior. Son privados, polo tanto, non só dun dereito, sino de un entorno que é facilitador, por suposto, da súa existencia educativa. A Consellería de Política Social impide, non permite que os nenos asistan a este espacio exterior.
Os menús que se lle dan aos nenos, os alimentos que se lle dan son tremendamente repetitivos. O centro ten carencias tan importantes como uns cuartos de baño, é unha foto que é máis que significativa, que non garante, non son as condicións mínimas de existencia, sino de seguridade e de higiene. Eu non sei se calquera de dos que estamos nesta comisión permitiríamos que os nosos fillos asistiran a un aseo, a un cuarto de baño destas condicións. Un centro que estivo sin calefacción dende o día 7 de xaneiro ata o día 14, e estos nenos, moitos deles non teñen a capacidade de queixarse, o cual o fai todavía máis lastimoso, se cabe. Eu creo que temos unha obriga, todos os que estamos nesta comisión, de non permitir que isto siga pasando, de responder ante esta situación e de subsanar estos problemas. Polo tanto, non podemos deixar que isto siga acontecendo, non só pola dignidade dos nenos, sino tamén pola propia nosa dignidade como membros desta comisión. A solución que se lle deu a un parque infantil demandado é unhos columpios que están sin rematar de cadeas, totalmente inadaptado para as necesidades destos nenos. E así reiteradamente, é un desleixo que non podemos permitir. O que nos pedimos en esta comisión é evidentemente que se dé unha resposta, que o Parlamento de Galicia inste a Xunta de Galicia a executar con carácter de urxencia un plan integral de mellora do centro, para garantir non só o cumprimento da lei, sino para dar resposta ás necesidades educativas, tamén que se dé unha cobertura total das baixas que se produzan neste centro e, por suposto, que se depuren responsabilidades, porque o xefe territorial da Consellería de Educación na provincia da Coruña é consciente destas dificultades e, máis alá de promesas que incumple, non está a facer nada. Máis nada, moitas gracias polo tempo extra concedido. Gracias, señor Vázquez. Por o Grupo Parlamentario Mixto, ten a palabra a señora Igrexa Sueiro. Os dereitos das persoas con discapacidade